Boas, xente, que tal, como estamos? Benvidos ao programa 76, 72, perdón, desta quinta tempada. Conversa que lle tiña moitas ganas, e destas conversas que últimamente entre unha cousa e outra se foron un pouco complicando de cuadrar entre eles un día, despois eu que non podía, pouco a pouco, pero tamén é desas conversas que eu quería facer, que me apetecía, porque tanto eles molan como banda, como o seu último traballo, do cal fixen un vídeo que tedes no meu perfil de Instagram, explicando un pouquiño. Me mola moito e era como obligatorio telos por aquí, ademais gañadores do concurso de Quack a mellor banda da Coruña, se non me equivoco foi esa categoría que gañaron, se non estou confundido. E era obligatorio, como digo, telos porque me apetecía, e porque a máis, como dixen nese vídeo falando do seu EP Kindred Spirits, que houve unha persona que me dixo, hostia, que dices unha cousa que é unha falta de respeto a eles. E agora eu os vou preguntar a eles se é unha falta de respeto, porque eu digo no vídeo algo como que non inventan nada, como que non están dando unha cousa nova, e me dixo unha persona, joder, pero que eso é unha falta de respeto. E dixen eu, hostia, unha falta de respeto creo que non, porque non hai por que inventar sempre sonidos, e aparte digo que o que fan é algo que non é novo, pero está moi ben feito, que joder, se agradece que se fagan sonidos que igual non son os que se levan agora, que poden ser de outra época, pero igual que pasa con outro grupo daqui da Coruña, como Apolo 18, que non están inventando nada, pero me cago na puta que os rapaces en riba do escenario fan unha cousa moi guapa e aperta que son actual. Entón, como era obligatorio traelos por aquí por todo isto, e para saber se están enfadados por eso que dixen, hoxe temos con nós a Craudez. Moi boas, rapaces, como estamos? Pues, ¿Qué ven, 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 va? ven. ¿Qué tal? Muy bien. Aquí estamos. Non estás Estamos enfadados, aquí. non estás enfadados por eso, verdad? No, por No, Dios. Aparte unha crítica, non pode ser todo bueno, senón sería unha alabanza, non? No, sí, Así que, realmente en parte é alabanza, porque como é unha problemática que teño, problemática que me cansa un pouco agora, é que parece que todos os grupos novos teñen que facer cousas novas e innovar e meter no sonido non sei que cal cousas, e a veces mola máis, como vos o caso, facer algo que pode ser máis típico, pero moi ben feito e que sona de puta madre, se Kindred Spirits, que o tiven en bucle as primeiras semanas e agora de vez en cando vou escoitando tamén cancións. E como, hostia, é que me molou que flipas, e é como, vale, non hai cosa nova. Pero está moi ben feito, moi ben producido, sona de puta madre, e iso é unha crítica guapísima, o sea, de verdade, eh. al final a idea non inventar nada como tal. Todos os grupos eu creo que empezan intentando pues referencias dos seus ídolos, non? E un pouco a idea de Crowded, eu penso que un pouco metal dos 90, metal alternativo, groove metal, mezclado con as nosas influencias, que son os 2000, o que escoitábamos cando éramos cativos. sí, sobre todo tamén agora andamos a virar un pouco o noso sonido, tamén Kindred, nos tendemos a procrastinar bastante o que é gravar, custanos, entón, estes temas realmente son do ano pasado, algún ten incluso un ano e medio, 2 anos, e agora estamos facendo novos temas, que tampouco estamos inventando nada nos novos temas, sabes o que te quero dicir? Estamos virando tamén un pouco post-hardcore, pero post-hardcore xa se inventou. Entón, lóxicamente, é super difícil venir agora e inventar algo. Quen está inventando algo? Por exemplo, ahora está moito de moda Angine de Poitrine, que tampouco están inventando nada, o sea, No, música así microtonal xa existe, o que inventan é o traxe, nin eso, sabes? O sea, sí. realmente inventar como tal é difícil, eu non creo que haya prácticamente ninguén hoxe inventando nada como tal, pero non fai falla inventar nada, ou incluso nas series modernas agora, ou películas, se quero dicir, se colles as películas que foron aos Oscars do ano pasado, tampouco ninguna está inventando nada, está todo inventado, a cosa é facelo ben, facelo con sentido, con contido, é un pouco o que nosotros andamos a intentar agora, sabes? Eu creo. E un pouco a idea non é máis inventar, é que aunque nosotros fagamos hardcore metal, fagamos thrash metal, o que fagamos, é que teña ese toque de crowd, que tú digas, vale, están sonando, soan como tal grupo, pero sigue sendo crowded. Eu creo que ese é un pouco o objetivo, que te relacionen, aunque teñas as referencias, que sigan, pois soa crowded. É que estamos moi... Ahora, a xente que non me coñece, eu xa vos explico un poquinho como vai o tema. Vamos a coñeceros máis a vos, vamos a facer un percorrido un pouco pola vosa historia, pero me apetece centrarnos un pouco nesto agora,
Porque creo que a problemática que teñen as bandas novas, vos xa levades uns aniños, ademais, que non sodes unha banda que apareceu agora, o sea, vos o primeiro tema está No, tamén é publicado, porque empezamos moi novos. claro, Ainda temos agora 20, 21 anos. o O sea, primeiro tema realmente está hai... publicado do 22, ademais, que xa son 4 anos casi dese primeiro tema, que non é moito Sí, tempo na música, pero xa é un tempo percorrido. E, sí, e me apetece falo porque moitas bandas que empezan, moita xente se obsesionan con que parece que hai que ser originales e hai que facer cousas, e o que estamos a falar, o que tens que facer é encontrar o vosso sonido, encontrar cousas que digades, hostia, é Crowded, que sí, que te vai a sonar a non sei quen, te vai a sonar a non sei canto, pois posiblemente, pero que escoites e digas, sí, é Crowded. O sea, que haxe ese toque diferencial e é o único que teñen que facer as bandas. non, sí, totalmente. Eu creo que ao mellor ao que non compensamos sendo pois a banda máis creativa de todos os tempos, que xa te digo que non o somos, nen o imos ser nunca, porque tampouco é o noso obxectivo. Eu creo que, por exemplo, sí que damos un do de peito no directo, sabes? Unha persoa que ao mellor escoita nosos temas na súa casa e din, "Pois non teño tan claro que sea o meu estilo", logo eu creo que se ven un directo noso, cúndelle, sabes? Porque realmente temos moita enerxía, non sei, creo que temos lógicamente os nosos pros e os nosos contras, como todas as bandas, é imposible, non somos perfectos e aínda estamos avanzando cada día un pouco máis, o sea, o que eu digo que basicamente temos 21 anos. O sea, lógicamente, se inventamos algo, ao mellor inventamos cando non tengamos 35. Mastodon hasta que tiñan 30 e pico anos, ninguén os escoitaba, era que había. E Gojira con 20 y pico tamén, antes se chamaban Godzilla, etc. Ao mellor nosotros encontramos o noso sonido con 30. A cosa é seguir buscando, seguir ensayando, seguir dando moitos bolos, que o pasamos ben, o que nos gusta. Isto non é por nós, isto é pola xente, supoño. É o que nos gusta facer, tocar música, compoñela, gravala, salir un pouco da rutina, non? A nosotros, eu, polo exemplo, ao menos a min, axúdame moito a levar a miña vida, pois ter un fin de semana así, pois un pouco máis especial, o mellor somos todos amigos, coller, marchar a Asturias, Sí. marchar a Lugo, marchar onde sexa, tocar, coñecer xente, vibrar así un pouco ca enerxía dun directo, que eu creo que é a cosa máis divertida do mundo. É que, Se non tocásemos directos, non tocaríamos música. é que cuidado porque xa dixes varias veces un dato, nos poucos minutos que levamos, que quero volver a destacar, é dicir, 21 anos tedes agora mismo. Sí. O proxecto, xa hai cancións publicadas do 22, co cal xa viña desde un tempo antes, xa tocando, xa ensayando, xa vendo como facer as cousas. Volvo a repetir, 21 anos agora mismo. É dicir, que sodes desta xeración que está saindo en moitos lugares, Jade 4, Demencia Social, Apolo 18, e outros tantos, Beach Avenue, e outros tantos e tantos e tantos e tantos que hai ao longo de Galicia, que estáis facendo un sonido moi guapo, un sonido tirando rock, hardcore, distintos estilos, pero bueno, vamos a poñer rock para poñer un fío conductor, que sodes asquerosamente xóvenes, e que xa levades un percorrido da hostia, porque xa tedes uns cuantos concertos nas as vosas espaldas, unha boa cantidad de música publicada. Eu quero coñecer, quero que me contedes un pouco eses inicios. Que vos motivou cando erades tan xóvenes a xuntarvos, e non tanto a xuntarvos como tal, senón a dar o paso de dicir, isto vamos a facer un grupo, chavales, vamos a publicar e vamos a dar concertos. Primeiro de todo, isto empeza polo mítico. Ahora ter un grupo é facilísimo. Aprender a tocar o instrumento é asequible, ti podes comprar unha guitarra, comprar un baixo eléctrico, é relativamente barato, podes empezar. E logo por internet tes vídeos a patadas, plataformas para aprender, clases. Entonces, ese inicio é moi sinxelo. Logo, isto empezou, eu co Nugo, guitarrista solista, íbamos juntos ao instituto. Era segundo da ESO. Fai 7 anos. Acabo de decir que leo baixo, mas eu son o cantante, Sí. que tamén estaría ben aclaralo. E o mítico un día no recreo, eu estaba vendo vídeos de baixistas en internet, el de guitarras, e eu comentei, voume comprar un baixo. Pois hai unha guitarra, pois vamos buscar un grupo. E o que nos faltaba era un baterista. Entonces buscamos un amigo que supera a tocar a batería, máis menos, e encontramos a un. Empezamos co mítico de covers clásicas, pois, non sei, AC/DC, Green Day, Nirvana, tocar as míticas covers.
O guitarra máis eu empezamos a ter un pouco de ambición, de querer mejorar, montar un grupo. Claro, veíamos con eso, que serían 13 anos, vídeos de Metallica, era como, quero Queremos ser eso. Metallica, sabes? Era como, bah, Máis ou menos por aí empezou a cousa, con 13, esto, 14. sí, xa non existe. Entonces fuimos mejorando, apareceu Gael, o outro guitarrista, tamén empezando, tamén coa mesma ambición que nosotros. Luego cambiamos o batería, apareceu Nico batería que temos, que é unha verdadeira máquina. Estivemos moito tempo buscando vocalista, e creo que ese hándicap axudounos bastante porque tuvimos moitísimos ensaios antes de ter vocalista e antes de empezar a dar concertos. Entonces, cando chega Joaquín, xa tiñamos un montón de horas, xa tiñamos un sonido moi compacto, entonces llegamos a directo tan cativos e a xente dixe, hostia, sonan ben. Eu chego de casualidade. Eu non había cantado na miña vida. De feito, son un guitarrista frustrado, que se diría, non? Porque toco a guitarra, pero non o toco tan ben como a tocar metal nunha banda. Aparte, ni siquiera era o meu estilo como tal. O que pasa que Santi máis eu fomos compañeros de clase na ESO, máis o guitarrista Hugo, que xa non están, e un día dixo, ben, non sei que, nos veis ensaiar, a mí gustaba a música, e dixo, venga, vou para ti. Resulta que era todo unha broma que lle xía facer ao resto da banda dicindo que vería un cantante a probar. E claro, eu non era cantante. E lego ali e ponme un micrófono na boca e aí quedei. Al final non o fixen tan mal. Pois Santi, que dixo, eu creo que Xaquín co tempo pode acabar cantando, agora mismo non o fai moi ben, pero mellor aprendendo cos anos, pois aí estou. E ao Porque final aprendí. é difícil encontrar un vocalista. É imposible. Primeiro que non este moi mal da cabeza, como o caso, este está medio ben. E logo que teña a voz, a proyección e que teña o carácter, o carisma para subir un escenario e llevar un grupo. Joaquín cumplió os requisitos, pues vamos a invertir en Joaquín. Aprendió a cantar e, bueno, nos está yendo moi bien. Aos 4 ou 5 meses de estar en unha banda, sen haber cantado nunca, xa estábamos dando concertos. Levaremos agora, non sei, 60 ou mellor, máis ou Cuidado, menos, empezamos... Como? Digo, cuidado, 60 concertos que se di pronto, Non sei se chegamos, pero se non chegamos non andamos moi lonxe tampouco. 50 e pico, por aí debemos levalos, porque empezamos cando éramos menores de idade. O primeiro noso bolo foi a miña graduación de segundo de bacharelato. E foi un pouco de sorpresa, foi como estamos ensayando, hai que conseguir concertos, estamos listos, e de repente, así como moi rápido, pois graduación. Vamos, preparamos as covers, cancións que ya teñamos, empezamos a tocar, e como 2 días máis tarde se caeu un grupo da Coruña e fuimos a Filomática a tocar, que iso contamos con o noso primeiro concerto. Porque a graduación, claro, segundo bacharelato, todas as familias, había bellas así, Sí, Dicindo, que pasa aquí? Gritando. Estaban vestida de traje, sentada, nosotros ali cantando de Maíbol, sabes? A xente estaba en plan, bueno, non sei se me gusta, non sei se non me gusta, pero bueno, agora vou tragar e xa está. E o día seguinte foi cando xa dimos un bolo de verdade, que tamén eran todo covers menos os 2 temas, que eran Valley of the Dead e Beware, que foron os nosos primeiros temas que xa che digo que compusimos sendo, vamos, rapaces. Nos encantou nos tocar en directo, o sea, foi unha experiencia, debía de haber 20 personas na sala, pero foi unha experiencia inolvidable. O sea, a xente estaba loca, había pogos, estábamos flipando, eu non podía ni siquiera, daquelas non podíamos entrar a ver conciertos nas salas, porque éramos menores de idade, as salas tens que ser maior de idade para entrar. Unha autorización do pai. Claro, de repente entramos nese mundo e era como en plan, wow, isto mola, e sobre todo mola estar aquí arriba, ver a xente loca, non sei, entón, eu creo que eso foi o que nos fixo ter esa enerxía nos directos e nos concertos, xa entrar, o que te digo, pois cegos de non haber ido nunca a un concierto antes e entrar e xa creernos Metallica, por así decirlo, no primeiro bolo, sabes? Crendo que eso era que había que facer e eso foi o que fixemos desde entón sempre. Pero Dar mira, caña. gústame unha cousa que comentaches agora e que me apetece recalcar, que é un pouco esa calma que tivechedes. Esa calma, primeiro, de buscar un vocalista que puides encaixar ou que vos conectase con vos ou tivese bo rollo ou o que sexa. E a calma despois de dicir, oye, temos a esta persona, vale, non o fai moi ben agora. Bueno, pero vamos a probar, vamos a practicar, vamos a ver, vamos a ir pouco a pouco, que ao final é un pouco que falábamos ao principio, de ir encontrando sonido, ir facendo. Isto é calma, isto é un camiño de
de longo recorrido e se vai pasar algo top mega guai, pode pasar agora ou pode pasar dentro de 5 anos e é importante ir pasiño a pasiño e tendo claro ademais que hai margen de mellora, que é certo que hai xente que igual non vai chegar a un nivel top, cantar como non sei quen ou tocar como non sei quen, pero sempre se pode mellorar porque a práctica fai mellorar, os concertos fan mellorar e pouco a pouco pois tamén un vai sabendo encontrar as súas capacidades e iso me gusta que tiverades esa calma e que sigades tendo A esa ver, calma tal e como dixechedes. máis que calma eu creo que era como que a única opción. O sea, No, era o eu ou nada tamén. porque tamén pasou no pasado cando entra Gael non sabía tocar a guitarra. O segundo guitarrista entrou, estábamos Hugo e eu, e non sabía tocar a guitarra. Levaba 3 meses tocando a guitarra, tocaba coa primeira guitarra do outro guitarrista, empezou a tocar e tamén era, vamos invertir en un guitarrista porque o noso colega. E seu ben. Xa veo, agora gracias a Dios somos todos amigos e parece que máis ou menos aprendimos un pouco. Importante eso, ser amigos tamén, ter ese bo rollo, ter eso que supoña que como que quedes a ensayar e o pasedes de puta madre, que viaxedes a onde sexa e o pases de puta madre, que vaiades a un bolo, haxa 100 personas e o pases de puta madre, haxa 20 personas como ese primeiro bolo e o pases de puta madre, e que todo merezca a pena, máis alá do concerto que digades fin de semana de colegas. Non, pues total. De feito é o que nos salva, porque os grupos pensa que son moitísimas horas juntos e hai situaciones donde nos matamos, de que estos collos desta persona le voy a arrancar la cabeza. A nos pásanos, E se nos salva que somos amigos de toda a vida e luego, venga, somos amigos. claro. Porque si no, bueno, nos hubiéramos matado. Sí, o sea, realmente hai épocas que non nos soportamos. Pero sí que es verdade que temos tido etapas de verdad estar a banda en momentos moi delicados e decir non nos soportábamos, pero bueno, al final esas cosas pasan. Pásame a mí tamén cos meus amigos, pásate coa tua moza, pásate coa tua nai, pasa con todo o mundo. unha familia. Sí, eu creo que va por aí. Hemos dormido xuntos moitas veces, en zulos, os 5 nunha habitación. Unha furgoneta. Hemos dormido os 5 nunha furgoneta que pouco máis, vamos, nos preñamos entre nosotros, sabes? O sea, chega un punto xa que é unha hermandade isto, é bonito, pasámolo ben, justo nos estar entre nós, justo nos tocar, temos máis ou menos as mesmas ambiciones, todo vai en vento en popa. Agora mismo creo que seguramente dos mellores momentos que estamos tendo como banda. Estánse nos recompensando, ademais. Dabades unha clave que ao final, eu sempre digo, cando unha relación de parexa, de familiar, de colegas, todo é maravilloso, todo é bonito, non pasa nada. A ver, pode ser que eso exista de verdad, non o sei, pero eu creo que todos, ca nosa parexa ou ca nosa familia, hai días que discutes, hai días que los quieres matar, pero despois chega un momento no que pasa algo e vas a estar con eles ou te das conta que, sí, o malo está aí, pero o bo compensa eses días que pode ser un pouco máis complicado. E nas bandas pasa o mismo, porque hai moitas decisións que tomar, hai moitas cousas que facer, hai moito risco de cartos, hai moito risco de cousas, e hostia, o importante é, oye, dicir as cousas á cara, pero saber que podes dicir esa mesca confianza de que eres colega, e sí, nese momento pode haber un problema, pero sabes que o día seguinte vas te dar unha aperta, vas a falar e incluso casi facer como que non pasou nada, porque non é necesario casi nin aclarar as cousas. No, total, no, a veces non fai falla tanto drama, o sea, a vida é moi curta. Claro. Gustanos tocar, gustanos xa a dinámica que temos entre nós, máis ou menos vamos todos enfocados no mesmo obxectivo, non nos veo cambiando, sabes, a ningún membro, o sea, se me haría incluso distópico que un dos 5 tivese que irse da banda ou por un rifirrafe entre nosotros, sería completamente absurdo e estúpido. Non o concibo, a verdade. O mellor, a persoa que máis cerca estuvo de marchar fun eu, porque sí que é verdade que seguramente eu sexa o máis insoportable da banda en moitos momentos, moi de vocalista, como se suele decir, pero bueno, hai que seguir tocando, pasámolo ben. A mí justamente isto máis que nada no mundo, é verdade, o sea, se podise cumplir un soño sería que isto fose ben e poder vivir desto, que lógicamente é super difícil. Pero bueno, quen o sabe, mellor non agora, mellor non en 5, mellor en 10 anos, sabes, seguir, vamos ao reso este ano, a ver se alguén nos ve, etc. Hai que seguir. É que
eu dicía, facía fincapé no principio no tempo que levades xa tocando, xa coñecimos máis deses comezos, non? Do tempo xa de ir iniciando a banda, porque a xente moitas veces ve proxectos de calquera estilo, non? Que de repente aparecen, e sí, hai casos, por poñer un exemplo así, non é do vosso estilo, pero de música urbana como Nove Louro, que aparece fai pouquiño e agora está petando, enche unha Capitol e non sei que, e iso pasa. Hai proxectos que de repente, dun tempo Sí, moi cortiño, o petan. Pero a maioría de bandas que ahora están aparecendo en carteles, están aparecendo en salas, están enchendo lugares, teñen percorridos de 10 anos, de 15, ou incluso algún ano máis que levan dando a turra por aí, levan intentando, e de repente, porque pois van a un resu, e os ven, van a un programa da tele, van a non sei onde, ou porque de repente, sen motivo aparente, sacan un traballo da hostia, chega non sei quen, e se fai viral, e aparecen en todos os lados e empezan a gañar cartos con isto, e non é ten por que ser agora, e se non pasa agora non pasa nada porque pode pasar no futuro. claro, o sea, hai que seguir intentándolo. Tampouco é obxectivo, o sea, xa che digo que o noso obxectivo é simplemente non ter obxectivo. Tocar, pasalo ben, sacar temas, é o que estamos facendo, e se as cousas van ben, é por iso, non vai ser porque pois o petemos o mellor nas redes sociales ou en TikTok ou cosas así que non nos van tanto. É o método agora para estar aí arriba. O sea, prácticamente tes que facer un contenido que non teña nada que ver coa túa música en moitas ocasións. O sea, tú podes subir 150 TikToks con tu música que non vai ter tantas visitas como podes ter facendo un trend ou unha broma ou algo. Pois non é algo que descartemos, pero tampouco é algo que tengamos pensado facer. Pero A mira, veces é máis ter a xente de verdad, porque sí que pasa moi común en Spotify. Entras nunha playlist finlandesa de metal e de repente ese mes tes 500 oyentes máis, 1000 oyentes máis. Está moi guai, pero o mes que ven nos tes. Valoramos máis esas 30 persoas que están sempre, comentan nos concertos, que ao final que os chea, non? Tocar para a nosa xente, e cada vez se son máis, pois mellor, pero ao final eu con ter as miñas 20, 30 persoas todos os concertos, eu son feliz. é que O de sempre, o de sempre. moitas veces confundimos, ou confunde a xente cos grupos, o público e demais, as cifras ca realidade, porque como ti dicíades agora, ti entras nunha lista de onde sexa, e vas a gañar ointes, porque o mellor gañas ointes, a xente escoita a túa canción e non sabe que non son Crowded, escoita a canción poñendo a lista, lle mola, pero non se preocupa en entrar no perfil e dicir, hostia, isto é unha banda da Coruña, non sei que, non, lle mola a canción e non teñen nin puta idea de onde é, ou a viralidade de redes. O outro día comentaba con un colega un caso de alguén que en TikTok publicou un tema e ten moitísimos likes, moitísimas reproduccións, moitísimos comentarios e tal. Publicou un anaco, un vídeo, non sei que. Entras no perfil de Spotify e en comparación o que ten en TikTok co que escoitan en Spotify é cero. O sea, se ten non sei cantos miles en TikTok de reproduccións e tal, vas a Spotify e igual as reproduccións que ten o tema son 500. É dicir, que se fai viral en TikTok, a xente o comparte, lle mola, pero tampouco entran a escoitalo na plataforma. E o que importa é o que dicíades agora, que tocades en Coruña 5 veces ao ano, 6 veces, e ides a ter non sei cantos colegas vosos, ou xente que vai por aí a verbos, e ides a non sei onde. Hai xente, subides un vídeo, están aí os de sempre, e iso que importa, porque crear unha base sólida é moito mellor que de repente ter unha viralidade por un tema e que eso non acabe en nada, porque pode facervos perder a cabeza desa viralidade de hostia, es que somos la hostia, e ir a tocar e de repente 15 personas e dicir, hostia, que pasa aquí? Somos unha mierda. Fainos moitísima máis ilusión. Igual un mes, eso que te digo, subimos 2000 oyentes en Spotify, vale, moi ben. Pero que un concerto que damos en Coruña, que venen unos amigos que conocimos en un concierto que dimos en Asturias, e ven desde Asturias a escoitarnos, eso é como, hostia, eso sí que é o potente. Eso empezanos a pasar, que ven xente de Lugo a escoitarnos, ven xente de Asturias, xente de outros povos que se acercan, que Eso escoitan, pásanos agora. que pola calle dice, oh, os Crowded os vi en directo, encantoume unha barbaridade. Eso é como, sabes? Ese é o mellor premio. Eso é o mellor que hai. Ou tocar mesmo no resu, baixar do escenario, estar ali, ser un máis,
porque lóxicamente nos cando tocamos ali, logo quedamos ali, e quedamos a ver os conciertos, e que veña xente, che dé unha aperta, che diga que gustou o teu, moito mellor que un comentario que para nos, xa te digo que as redes sociales, e creo que entrando no noso perfil notase de que de verdade somos, eu creo que é a peor banda de toda a Coruña. O sea, todo o ben que podemos facelo en directo ou coa nosa música, porque eu creo que agora sí que xa temos un nivel de ser os buenos músicos, lo perdemos en las redes sociales. En moitos casos debería de ser ao revés. Sí. Sabes? Porque agora, se non tes redes sociales, no, es que non tes nada que facer aquí, sabes? Pero é que non o facemos por eso, es que gustanos de verdad tocar pa os de sempre. Pasámoslo ben. Tocamos na Filomática e a enchemos. Imos tocar a, eu que sei, a Lugo, tocamos para 100 personas, 50 xa nos conocían porque víronnos en Viveiro ou no Resu, sabes? Eso é increíble para nós, ir sumando xente de cabezas reais, sabes? E non fotos de perfil. É o que nos gusta. Mira, neste tempo, que xa levades percorrido, que xa levades coñecido un pouco a industria, un pouco as cousas boas, cousas seguramente malas, pois as redes e tal, cales diríades que é un pouco a aprendizaxe máis brutal que tivechedes en canto o mellor pois de como funciona a industria, de temas festivales ou tal, que digades, hostia, isto non tiñamos nin puta idea de como é e agora pois aprendimos moito de como é que facelo ou como se funcionan as cousas? Hostia, pois é unha boa pregunta, O que máis funciona a nivel de verdade son os concertos. Tocas en directo, das un concerto e xa entre os concertos máis. Sí, pero que é o que máis aprendimos? O malo, que a industria por detrás é un negocio que te cagas. Igual chegas e a mítica revista que te sale de top 10 bandas de España é porque quen pagou máis. Que pagas e sales revistas que te escriben, pagasme tanto e vais a salir como mellor banda de España en tal top. Eso non está pachado. Unha merda. O sea, lóxicamente, as revistas de aquí coñécenos como coñecen todas as bandas de España que estén dispostas a pagar cartos. O sea, fan, non vou decir nomes porque non vou dicirlos porque tampouco é unha batalla que queramos gañar, sabes? Pero sí que é verdade que máis dunha revista, máis de 2 e máis de 3, faláronnos en plan, nos encanta a vosa música, o facedevos genial, o facedes genial, gustaría vos estar na revista? E nos, por suposto, pois mirade, imos facer agora a lista das 50 mellores discos de metal en español ou non sei que, non sei canto. Canto queredes pagar? Sí, te dan o presupuesto, depende do que pagues, vais a ser máis tempo con esto e con eso. Tamén... Nos non pagamos por publicidade nunca. Nunca hemos feito. E non o imos facer. Este melón que estades medio abrindo é un melonazo da hostia. Porque pasa nas revistas, pasa nos influencers, nos creadores de contido. Eu todo o que subo, todo o que recomendo é porque me mola ou pode ser que porque é colega, me apetece que lle vaya de puta madre e igual algunha cousa podo subila porque é colega. Non cobro unha puta mierda, xa tampouco a ver a quen lle cobro eu cas miñas cifras, non, pero eu non pido cartos. Pero sei de xente ao longo de toda a xeografía española e se ve moi claro que moita xente que recomenda cousas é porque hai cartos por detrás, porque cobran, que é moi lícito cobrar por facelo, pero se vas de cara porque cobras. A min cando as revistas, e eu sei no tamén que eso pasa, ou os influencers ou creadores de contido, como se lle quera chamar, recomendan algo, pero sabes que hai cartos por detrás. A min esa recomendación, vale, moi guai, pero recomendas porque che mola ou recomendas solo polos cartos. E claro, perde toda a validez para a recomendación, perde toda a validez para quen comunica e para min perde a validez tamén para vos. Porque a min... Oye, pagas, está lícito que queras publicitarte, pero hai formas de publicitarse nas revistas ou nos medios que se pode publicitar de un anuncio de, mira, sacamos o noso disco, un anuncio como se pode poñer polas rúas des concertos cos folios. Eso se pode pagar para promocionarse así. Ahora, pagar para que che fagan vídeos, pagar para que che fagan cousas é unha estupidez, e me gusta que non entredes neso, e que me gusta incluso que deixedes aí o melonciño aí aberto. Aparte que moitas veces ni siquiera funciona, porque eu sí que de cativo, vamos a probar, vamos a meter unha publicación a Instagram. Vale, ese mes vais a ter
3.000 personas máis, pero de mentira, é como que comentamos antes, non son cabezas reales. É mellor ese dinero invertirlo, dar un concerto no Ateo da Cidade, facelo gratis, que veña un montón de xente que vai quedar. É para estafarte. Mira, Totalmente. O sea, eu opino que se che queres gastar 200 euros en un anuncio de Instagram, que vete tú a saber se son bots, se son xente real, quién está vendo eso, se quera se o están vendo, se o están inventando, porque realmente non sabes nada. Alquilas a Filomatic por 200 euros, entrada de balde, que veña todo o mundo para dentro, pásalo ben, eso é que nos vai. Porque agora además tes influencers, xente que literalmente o seu traballo é solo hacer publicidade. E o digo porque aquí tes, a mí me da igual decirlo porque non lle debo nada a nadie, pero aquí tes influencers na Coruña, sabes, cuentas de Instagram de xente chove da nosa idade que literalmente o seu traballo é ir negocio por negocio na Coruña facendo publicidade de o novo café especialidade, o novo sushi bar, que é o seu traballo, son publicistas. Para mí é algo que non ten ningún sentido, non son comunicadores, non son periodistas, non son críticos, porque todo o que venden é bueno, porque prácticamente todos os cafés que prueban e todas as carnes que comen son as mellores que han comido nunca. É a mí algo que non... é que o problema non é que sexa todo bo, que bueno, lles pode parecer bo. O problema é que é bo porque cobran. Que a min, se ti anuncias cousas que che parece que son boas e é gratis, pois, o sea, faz porque te apetece, genial. Eu recomendo moitas cousas que poden ser mellores, peores, e digo, oye, escoitade este traballo, escoitade tal, porque me apetece, e o fago porque quero. Ora, se o faz porque cobras, xa o que falamos, é que se ti te están pagando... O sea, a min se agora vos me decides, Daniel, toma 500 euros que sacamos Kindred Spirits e fainos un vídeo. Hostia, me pagades 500 euros, eu escoito o traballo. E digo, que puta mierda de disco, pero que vou facer no vídeo? Vou dicir que unha puta mierda de disco, non. Vou dicir que é o mellor traballo da hostia, que está desinnovando no sonido, que está non sei que, e o vou vender dunha maneira brutalísima, porque me estás pagando 500 pavos. Que vou facer? Lóxicamente vou poñer como mellor. Pero, se eu digo que publicidade, ok. Pero cando se esconde... É o que é a putada, é o que é unha mierda. É unha merda, totalmente. Por eso che digo que a mí pareceme asquerosa as redes sociales, que non nos vas a ver pagándolle a nadie para que veña que nos faga unha crítica, non nos vas a ver nunha revista xamás, nunca nos vas a ver nun podcast e nunca nos vas a ver en ningún lado porque non lle imos pagar a ninguén para que nos paga ninguna puta merda. É unha mierda, porque claro, vos estades aquí, fuchedes ao Capitán Sabrosura aí na Radio Galega co grandísimo Capitán, que estará por aquí novamente entrevistado. Fun en Navidad ali e el vai volver agora a final de tempada por aquí. Xa fago aí o spoiler e non vos cobramos nada, cago en Dios. Estamos perdendo el máis seu unha de cartos increíble. El menos porque el cobra da Radio Galega, non sei canto, pero el cobra. Eu non cobro nada de ningún lado, pero estamos perdendo, puidéndovos cobrar por traer as bandas. Somos tontos perdidos, Non, totalmente, pero non estaríamos aquí, entón. Porque non vos íbamos pagar, o sea, obviamente, ni moito menos. Pero sí, no, é moi bo tío, Capitán Sabrosura, ya estamos moi agradecidos que levounos pa ali, en tío de puta madre, pudimos falar con el fora da entrevista tamén. Dentro e fora, é maravilloso. A verdade é que lle mandamos un beso, unha aperta e o que el quera. Se quere cartos, ao mismo a él os mandamos tamén. É un fenómeno porque, ademais, o seu programa mola porque está na radio e por lógica de como funciona todo, el debería levar únicamente a Derrapas, a Fillas de Casandra, non sei canto, que son os que en teoría van levar interés. Que os leva, como eu traigo aquí de vez en cando, tamén a Derrapas ou Mondra ou non sei que veñen por aquí. Pero o 90% da súa programación é similar a miña. De feito, compartimos moitos convidados. Moitas veces eu teño xa grabadas as conversas e vexo que ele anuncia o sábado, non sei que, digolle, hostia, que dentro das semanas vou a publicar eu con este, non sei que, compartimos moito, e mola porque se interesa pola nova escena como vos e como outros tantos, e se agradece que na radio pase eso tamén, o sea, é para aplaudirlle e felicitalo. Non, sí, totalmente. Interésalle, o sea, se interesa pola escena porque a vela haina, sabes? O sea, hai moita escena. Hai un revival xeneracional aquí en Galicia moi potente, nos coñecemos a máis de 150 bandas aquí de Galicia que fan un rollo que está moi guapo, e a peña que se lle está perdendo, putada pa eles, así cho digo. O sea, a xente que vive na Coruña xa máis pisa o Garufa,
nunca van a Mardi Gras, nunca van a Filomatic, nunca van a ese tipo de salas, están perdendo música, unha música da hostia. Lógicamente, se só vas a Morriña, que son festivais que están feitos para ganar cartos polo Ayuntamiento da Coruña, que lógicamente a nos non nos estamos, porque non temos nada que ver con eso, sabes? Pois estás consumindo o mismo de sempre, o mismo que consume todo o mundo, é lícito que che guste, eso non vou decir o contrario. Pero se vas entendo que porque che gusta a música. Non creo, o sea, se te gusta Rauw Alejandro, a mí pareceme genial, pero te gusta Rauw Alejandro non porque estés enamorado de Rauw Alejandro, te gusta porque te gusta la música. Entón, se vas a Sala Mardi Gras, seguramente tamén coñezas unha banda que che guste, sabes? Hai que dar oportunidades a xente que está vindo agora, mesmo nós, mesmo que te dis, Apolo, Demencia, os Núcleos, aquí na Coruña, todas as bandas que aquí somos máis de 25 bandas da Coruña de xente de menos de 25 anos. Hai máis bandas que público. No, es que de feito, o público somos as bandas. Sí. Porque a xente co tempo vai perdendo eso de fin de semana, pois vou a un concerto na Filomatic, vamos ver el concerto. Iso non pasa, xente, fin de semana, pois pelica, non vou á discoteca. Sí, porque xente xa non ven os concertos, ven outras bandas. Moita oferta de ocio, eu creo que satura a cabeza. No, pero hai moitos concertos, sí. Eu, por exemplo, justamente antes de empezar a gravar esta conversa, publiquei a xenda de concertos desta semana en Galicia. Publiquei con 77 concertos. Hai moitísimos máis. Dos que publiquei, os que encontrei, son os que publiquei. Eu mismamente teño o venres e o sábado 3 concertos os que quero ir en distintas cidades. Teño que elixir, non podo ir a todo. Hai moito. Vi un vídeo tamén onte que dicía: es que el rock está muerto, non hai bandas de rock, non sei que, non sei canto. E o vídeo dicía, o tipo empezaba así, non, tipo clickbait, e dicía: pero é que crees que está morto porque non buscas bandas. E vos o exemplo. Vídeo tamén. Claro, que porque non buscas o que hai. Hai moito, estades moita xente facendo rock, facendo grunge, facendo o que sexa. Estilos que está muerto. Vale, efectivamente, hai menos festivales. A xente que di que está morto é a xente que o está matando. O sea, eso é descarado, eso leva sendo así moitísimos anos. Sabes, mesmo meu pai tamén era desos que dicía que o rock estaba morto e de repente chego eu, que a mellor non tengo gustos tan como meu pai, que é máis de Judas, enseñolle, pois eu que sei, Mastodon, Gojira, que é verdade que non son bandas novas, pero te quero decir, son bandas que están en activo que teñen que agora 40 anos. Sí. E mesmo bandas que teñen entre 30 e pico, que teñen, eu que sei, a Bring Me The Horizon e bandas generacionales que son do 2000 palante. Os 2000 non son o ano 1800. E siguen saliendo bandas a día de hoy que se non lles damos oportunidade nunca van a ir para arriba, sabes? En plan, lógicamente non va a haber Led Zeppelin, porque Led Zeppelin xa pasou, papá. Sabes o que se quere decir? Pero mellor va a haber outra que este a mitade de ben e xa vai gustar, pero se non apoias na Sala Filomatic, logo non la apoies en el Resurrection e logo non la apoies cando tengo 1 millón de oyentes en Spotify. E despois pode ser tamén que igual ahora mismo o que máis escoitado, porque isto é cíclico, o sea, isto é unha cousa que vai variando. O máis escoitado é un estilo, dentro dun tempo vai a ser outro estilo, dentro de outros anos vai a ser outro estilo, porque o que se escoita agora mismo non é exactamente o que se escoitaba fai 5 anos. Hai unha cousa similar, pero van cambiando bandas, van cambiando cousas. E tampouco hai que obsesionarse, nin como dicíades vos, con querer ser ricos e chegar a non sei donde, nin con que un estilo concreto teña por que estar no mainstream. Non é necesario que o que facedes vos sexa o que este no top 50 viral de Spotify. O necesario é que esteades vos e outras tantas bandas para poder tocar en salas e en festis pequenos ou medianos, e con eso é máis que suficiente, porque mentre siga existindo eso, xa está. Se chega a millóns de personas, de puta madre, pero se non, pois xa está, estades aí. Bueno, sí. Es que totalmente, es que non hai moito máis que decir, a verdade. Mira, volve todo o mesmo, tens que apoiar a xente no local, o sea, é o único que podes facer a vida, é mesmo na música, mesmo con todo, o sea, te quero decir, isto é algo que eu aplico tamén incluso a temas xa máis políticos, como a xente que está completamente en contra de fascistas como Netanyahu, como Donald Trump, e lógicamente eu sempre lles digo que ti non vas a ser a persoa, porque esta xente, esa típica que a xente que din que o rock morre, tamén che di que non podes facer nada para paralo. E lógicamente tú non vas a ser a banda ou a persoa que descubra os próximos Led Zeppelin, sabes? Igual que ti non vas a ser a persoa que lle mete un tiro na cabeza a Donald Trump.
pero mellor sí que pode ser a persona que consigas que os teus 5 amigos que son unha panda de fascistas pensan de outra maneira. E o mismo pasa ca música. Ti non vas a descubrir unha banda, pero mellor se vas a Filomatic, estás apoiando a xente que é local, que logo, sabes, pode ir para arriba. E así con todos. Hai que cambiar o sistema desde dentro, dende o pequeno, non podes cambiarlo dende o grande, sabes? A nos imos á sala Filomatic e nos ven 100 persoas, e logo imos ao Resu e nos ven, o que sei, 500, sabes? Pero se non nos vesen 100 personas na sala Filomatic, xamás non nos chamarían do Resu. Entón, se non nos vesen esas 500 no Resu, a lo mellor non nos contratarían para logo tocar, eu que sei, noutro festival un pouco máis, aínda máis grande ou fora de Galicia. E así sucesivamente. Non quito ningunha coma, ningún punto, ningunha letra do discurso que acabas de dicir. O sea, aplaudo a túa forma de falar, de expresarte, de pensar, porque é certo. O sea, non vamos a cambiar as cousas, un solo non cambia. Pero podemos axudar a que cambie, ou se non cambia, porque igual non cambia, bueno, pois quedarnos tranquilos e ca conciencia de que fixemos todo o posible para que eso pase. E se está perdendo moito de ir ás salas. E joder, eu sempre digo, eu fui un outro día á sala Mardi Gras a ver a un grupo de Asturias que viñeron de Xixón, querida Margot. Éramos 8 personas que compramos a entrada anticipada, 4 que a compraron ali, que creo que chegaron daquela maneira, que polo como estaban no concerto creo que nin sabían nin quen estaba en riba do escenario, me parece, pero compraron a súa entrada. Joder, eu escoitar a descubrir foi pouquiño. Escoitei un pouco, me recomendou un colega, dixome, vai a veros que mola moito en directo, fan tamén un rollito así rock, jazz, aí algo de blues, aí fan unha mezcla moi guapa entre todos os estilos. Paseino de puta madre, acabou o bolo, fun a falar con el, estiven ali como 40 minutos rompendolle esa cabeza, falando de cousas, e o que hai que facer? Ir ás salas, descubrir, escoitar, e eu vos vou a ver a vos, e ides a tocar con non sei que, con non sei canto, e digo, vou a ver a Croudes porque son os que coñezo, pero igual descubro a 2 grupos máis de chavales que tamén están ali, ou cousas como a Batalla de Flores, do Flores Rock, onde actuachedes vos, se non me equivoco, na primeira edición. No, a primeira, igual era a segunda. Eu creo que era a primeira, Era a primeira porque estiveches o ano de demencia tamén. Sí. Que aí vos vin eu actuar, que quedachedes vos segundos, creo, e demencia primeiros, se non me equivoco. Que aí vos vin, pois cosas como esas. Ahora volvo a ver a batalla de bandas. Hai a hostia de bandas que van a actuar. Pois sí, esas cousas, e descubrir e flipar co que se fai. Sí. O que toca. No, total. E no local hai moitas cousas. Eu creo que sí que a verdade que o que falla é un pouco o aportamento da xente un pouco máis de arriba, non? Que quero dicir, aquí está o Ayuntamiento de Coruña, que carallo, está el PSOE, sabes o que te quero dicir? Partido Socialista Obrero Español. E logo non se move por a xente de abaixo, que realmente o obrero, sabes o que te quero dicir? En plan, Inés Rey, o obrero son eu. O obreiro non son os Scorpions, sabes? Que os traes aquí e lles pagas unha millonada. En plan, nin Megadeth, nin Luis Miguel, nin toda esta xente que se traen e se paga e se fai un esforzo entre elos, sabes? Se lles dá un espacio público e se lles dá unha promoción da hostia para despois poder sacar tajada de ello. Pero eu creo que poderías facer o mesmo coa xente daqui, sabes? Mesmo traes os Scorpions, pois traes os Scorpions e miras de poñer unha banda da Coruña de telonero. Sabes, se gusta os Scorpions ou non lles gusta. Hai moitas bandas que son gordas que cobran aos seus teloneros. Pois que o paga o Ayuntamiento, sabes? E mesmo que tes cartos para unhas cosas, debes de telos para outras, sabes? Porque vete tú a saber se os próximos Scorpions están na túa cidade, sabes? Ao mellor son os teus vecinos, e non o sabes. Ao mellor o vecino da alcaldesa é o mellor guitarrista do planeta e non o sabe porque non lle apetece sabelo. É un pouco o que falta, o apoio da cúpula de arriba. Desde dos formas de entrar, ou que un grupo de repente se fixa en ti, lévate de telonero, ou pagando. Isto de pagar a revista das 50 mellores bandas, ou pagas unha banda grande para que te leve de telonero, e igual, pois cola e sube, pero da outra maneira, da maneira orgánica, é moi complicado, porque temos igual, hai apoio, pero
a ese nivel vais a tocar en los festivales pequeñiños, vais a ter a sala do ensayo, está moi ben, pero falta un poquito ese apoyo de temos un festival, vide de teloneros, tocar, vamos a apoyar as bandas pequenas, ven ao local, ven os festivais grandes, o escenario grande, un poquito que é onde temos visibilidade. Un Home, pouco axuda das bandas pequenas. o Nos exemplo hemos claro... estado... Sí, Sí. dime. No, digo que nos hemos estado en mogollón de concursos, hemos gañado uns cantos, o sea, agora hemos quedado segundos en moitos. A verdade é que tamén por eso o noso primeiro pé chamas Underdogs, porque xamais vamos a ser o cabeza de carreira, sabes? Sempre somos os segundos por alguna razón. Todos os concursos que hemos estado hemos quedado segundos, algún hemos gañado, pero bueno, non tantos. Ainda así, estamos no mesmo local hace 4 anos, tocando para a mesma xente de hace 4 anos, estivemos na final kilómetro cero de Estrella Galicia. O premio foron 300 garimbas. Vamos a ver. O sea, me estás diciendo en serio que vas a facer un festival de música que o premio van a ser garimbas? Si te digo que tengo 16 anos, me las vas a dar igual. Hostia, que teníamos 17 años y el premio fueron 300 garimbas, tío. Yo qué sé, ponnos a tocar en un lado, ¿sabes? En plan... alquila la Filomatic, joder, en plan, no, pero hai que hacer xa publicidade, sabes, para que os cativos xa vendan Estrella Galicia desde que son menores e que fumen tabaco, e que apuesten, sabes, por eso tes o Luque tamén en Mato Grande, así con todo, o sea, non hai un apoio claro, sabes, para non, ni para absolutamente nadie que este abaixo. Hai apoio desde abaixo, bandas pequenas que te elevan, te insultan, nosotros mismos. É moi bonito porque hace nada estábamos nosotros a unha banda grande que nos leva de teloneros e ahora igual hai bandas que están empezando que les fai ilusión tocar con nós e para nosotros é como, somos 4 matados, pero como, joder, sí que a nivel underground sí que moitísima estea unha comunidade de putísima madre. Claro. O difícil é a cúpula. Claro, a ver, que tampouco quero quedar eu aquí de chorón, que levo chorando agora 5 minutos. Vou a coller a Pero vosa... eu creo que é verdade o que digo en moitos casos, sabes? Porque agora che din, a xente que está na música te din, no, agora tes que ser o teu cantante, o teu manager, o teu estilista, tes que crear unha imaxe, tes que ser un tío de puta madre nas redes sociales, tes que facelo todo perfecto. Eu creo que moitas cosas serían moito máis amenas se a xente que está metido no rollo, sabe, che botar unha man. Está genial o que digo, traer a Marea, traer a Robe, traer a Scorpions, traer a Queens of the Stones, traer a Megadeth, pero yo no digo que no los traigas. Yo lo que digo es que igual que los puedes traer a ellos, pon a telonear a gente de aquí, sabes? O pon a, eu que sei, o fai un festival de música local e non o escondas na plaza do Barrio das Flores, sabes? Non o escondas en Palavea, sabes? Nos hemos tocado en Coruña, en Palavea e no Barrio das Flores. E desde logo que nunca, xa verás como nunca vamos a tocar no centro, porque o centro está para quen? Pois para Aitana, para Raúl Alejandro e a xente que xa está aí arriba. Eu collo... Esa xente que está firmada. Collo vos o guante e o amplío e empezo a dar máis hostias, porque o exemplo claro, primeiro, o Concello, Deputación, Xunta e todas as persoas encargadas desto, sempre direi que teñen que axudar ás salas de concertos e aos grupos e artistas, ás salas facilitándolle poder facer concertos en tantas trabas de sonido, de horarios, de non sei que, de non sei canto, aportándolle cartos tamén para poder, oye, vouche dar unha subvención de cada mes de non sei cantos euros, pero tesme que levar a 10 grupos da Coruña para que toquen na túa sala. Entón, as salas van a poder arriscar máis, porque tamén as salas moitas veces son personas que les solas arriscan os seus cartos. Darvos cartos a vos de dicir, oye rapaces, vos a dar unha subvención para que poidades gravar un EP, para que poidades comprar instrumentos, vos a dar un local de ensayo en condicións para que poidades facer non sei que, ou acceso a un estudio ou acceso a tal. E despois, o exemplo máis claro da falta de apoio deste concello aquí na Coruña é o Noroeste Pop Rock. O Noroeste, un festival que fai uns anos era o maior festival non só do norte de Galicia, o sea, norte de España, senón a nivel España, que viña a hostia de xente na época da Marea, a hostia de xente aquí, cando se empezou a facer todos os escenarios, viña xente, porque era gratis e aquí podías ver a grupos moi top, que hai que traelos porque hai que traelos, a grupos que estaban medio petando aquí, veu xente como Nati Peluso, cando non era casi nadie, e a trouxeron, e despois actuaron outros grupos como The Rapans, gracias a Quack FM na praia, como Goyaga Costova, que gracias a Quack FM, que tamén están en todos os putos lados, e outros grupos que igual tocaron, e por X ou por B, deixaron de estar. Nos últimos anos, que está pasando? Os nomes top xa non son tan top o que estás a traer neses festivales,
Os grupos medios xa non son tan medios e o que estás levando de local, como pasou o ano pasado, que dixo o concelleiro que non nos apoiamos a escena local, sí, levaron xente da escena local, é certo, pero que tocaron? O mediodía na Praza das Cárrega, o mediodía no Campo da Leña, ou Sempre. tocaron a primeira hora cando ti podes poñer, sí, unha primeira hora, pero depois pono a un grupo máis top, pon a outro de escena local e pon o grupo cabeza de cartel dese día. E despois, entra por riba, supuestamente, sempre supuestamente isto que vou dicir, os grupos, pasado un tempo, estaban sin cobrar, ou algúns lle dixeron non te vamos a pagar, máis alá de outras cousas, de prohibicións de ensinar ou falar de Palestina e demais. Todo isto supuestamente, por supuesto, Este é un promelón importante tamén, que o do Noroeste é telita. E me mola falalo Porque con vos porque a veces nos e me corto ou se cortan os grupos por contar as cousas como si por non dicilo nos fosen a chamar para cousas e nin a vos chaman por calar a boca nin a mí me vai chamar o Concello para pagarme para facer unha charla de grupos emerxentes por non dicir as cousas, o sea que, total. sí, eso son decepción. Antes preguntabas que foi o que aprendiste, pois eso, decepción da industria que te levas. O sea, te quero dicir, eu non vou dicir que non estou agradecido, por exemplo, a Flores Rock, porque tocamos na Batalla das Bandas, e leváronnos e tocamos no Flores Rock. Pero tamén é verdade que nos tocamos no Flores Rock ás 12:30 da mañán ou a 1 da mañán, sabes, da mañán, non da madrugada, da mañán, a xente estaba sentada comendo paella, sabes, e realmente nos, delante de nos, teníamos a 20 personas. Habería 200 persoas? Habería, pero estaban comendo paella e pasando de nós. E realmente nos se podes pensar que te están dando visibilidade, como podes pensar de que realmente estás tocando paeles gratis, sabes, para rechar un horario, eles te dicen que en 2 concertos estás tocando gratis, o da Batalla, máis logo o do Flores. E tocas gratis 2 veces, sabes, e te están dando visibilidade. Visibilidade para quen? Si realmente os que están aí son os meus veciños, que son daqui do barrio, sabes? En plan, a xente que me coñece, a xente que non me coñece, non ten ganas de coñecerme, porque os que queren coñecer tocan pola tarde. Lógicamente, eu non vou tocar delante de Boicot ou de Sociedade Alcohólica, porque hai bandas que son máis importantes que non, e máis gordas que non, é super lícito, sabes? Pero eu que sei. Sí, sempre se pode facer moito mellor. Se pode facer moito mellor e que isto sirve isto que falamos agora. É unha crítica constructiva, tampouco queremos aquí. No, isto iba a decir que isto ten que servir para que alguén escoite e reflexione, sobre todo para que a xente se dé conta do que pasa e de como funcionan as cousas, que o que dicimos, non imos a cambiar nada por isto que estamos a falar, pero tamén é bo que se quede aí e que a xente que está escoitando pois sepa un pouquiño como funciona, sobre todo a escena local e sobre todo o máis importante, Concello, Deputación, Xunta, que como digo son os que teñen que poñer as cousas aí. Pero vamos a falar un poquillo de cousas máis alegres, un poquillo de cousas máis non importantes como tal, pero sí importantes no que conleva a vos, como ese Kindred Spirits que sacachedes, segundo EP que publicades, esas 4 cancións, 18 minutos, que agradezco moitísimo que sexan cancións de máis de 4 minutos, que lóxicamente é certo que no vosso estilo é máis habitual que as cancións sexan de duración longa, pero o agradezco moito. Publicado o 14 de febreiro, día de San Valentín. Non sei se feito a propósito eso de publicar o día de San Valentín, non me lembro se puxistes algo ou non. Foi a propósito. Un pouco, que feita podemos? Pois temos un calendario, queremos que sea fin de semana. Hostia, está San Valentín, que bonito, vimos subir un San Valentín. Non é así, porque realmente pensei porque o título Kindred Spirits en castelán en galego é Almas Xemelgas. O sea, non é tanto un tema amoroso, sabes? Porque logo se escoita, se alguén interesa ler as letras ou escoitar as cancións e tal, vais a dar conta que de amor realmente non hai ninguna canción. Sabes? A que refírome entonces co tema de Almas Xemelgas? O que me refiro é un tema de Almas Xemelgas máis ben no social, sabes? Porque eu creo que, sobre todo, a xente da nosa generación está moi polarizada, sabes? É como que unha crítica un pouco a que che falte conciencia de clase. Sabes o que che quero decir? En plan, aquí estamos xente no barrio tes un pouco de todo. Tes xente que é antifascista e xente que é extremadamente fascista, pero realmente todos somos a mesma merda, sabes o que te quero decir? Nós non somos ricos, non oímos ser nunca,
estamos aquí abaixo, se non somos almas xemelgas, sabes? Somos unha sociedade fallida. É máis ou menos a analogía que intenté hacer aí un pouco. Eso precisamente en Coruña é unha cidade onde se ve unha barbaridade, porque tú vas por unha calle que é como estar casi en Madrid e a calle de al lado é o maior barrio do planeta. Pois sí, o centro é aquí mesmo. Nos estamos agora no barrio das Flores, que é onde ensaiamos, cruzamos e vamos a Mato Grande, encontramos un panorama desolador, completamente distinto ao que hai un encontramos cambio en poucos metros, o cambio bestial, efectivamente. En Coruña podes estar en unha calle, tomarte unha caña por 4 euros, a calle de al lado te tomas unha por 2 euros e con unha tapa así de grande. Por exemplo, onte pintaron, non sei se viste que pintaron na UIE, que é a Universidade Privada da Banca, Sí. algo como estamos en contra do ensino privado, sabes? Aí tiñas 6 horas despois da pintada, unha empresa pública limpando un edificio privado que pertence á banca, e logo aquí no barrio, en El Viña, nos barrios da periferia, están todos cheos de grafitis, aparte sin significado, porque ese para mí ten un significado, aparte un significado potente, que lógicamente non se pode privatizar a educación, porque non se pode privatizar a educación igual que non se pode privatizar a vivienda, ou al menos esa é a mi opinión. Y aquí nadie limpia nada, ¿sabes lo que te quiero decir? O sea, limpiamos as fachadas que nos interesan. Entón, eso é kindred spirits para mí. Estar un pouco todos con un pouco de conciencia de clase, protexer os intereses que nos interesan a nosotros, que somos a xente de abaixo. Eu representei con 2 caracoles porque somos lentos de collós. Somos 2 caracoles que parten dun punto distinto cada un, e que cando chegan ao centro pasa unha vida inteira. E xa moi tarde. Hostia, non, mira, é que teño aquí onde estou mirando eu agora a portada. Claro, non me dará conta do que podría significar. Hostia, que guapo. O sea, mola moito. Mola moito. Mola moito e é necesario, ademais. Mira, outro día lía en Twitter unha persona que se queixaba de que os grupos non fan... Es que non hai crítica, non se fan letras políticas. E a veces non é tan necesario facer as letras explícitamente, senón como estades facendo vos, ou como estás explicando agora, que a veces non tens por que contar as cousas tan explícitamente, pero que o que faz sirva para poder lanzar unha mensaxe, como acabas de lanzar agora unha mensaxe explicando o porqué do nome e demais. Con eso tamén sirve para facer as cousas. Sí. Un pouco gracia do arte, a gracia da música, eu creo que históricamente hai moitísimas obras que é unha crítica social, pero está medianamente escondida porque era unha directa forma que había de expresarse. Eu creo que un pouco en toda a música é eso, dar un mensaxe, pero con outro idioma, non? Sí, o sea, non facémolo en inglés porque a mí personal... Non, son a mellor, non sei que son mellor, senón que é a música que realmente escoitamos, o sea, que non escoitamos... Lógicamente, eu son moi fan de Extremoduro, son moi fan de Marea, de moitísima xente que canta en castelán, ao mellor non tanto do rock, máis ben de xente, pois, ao mellor latinoamericana, Silvio Rodríguez, artistas sobre todo algo máis políticos, encántame. Pero realmente, yo metal en castellano é que non escoito. Entón, o fago en inglés porque é o método para nós, aparte, desgraciadamente, o idioma global do mundo. Entón, canto máis xente podas chegar co teu mensaxe, mellor. Eu considérome un letrista, pois, bastante político, a verdade. Entón, se conseguimos saltar o charco e a xente escoita no seu idioma natal, pode pensar, bueno, cúndeme o que di este chorbo, ou non me cunde que yo fusilen, sabes? Pero as letras mensaxe teñen, sabes? Se foran en castelán, estaremos tocando aquí no Barrio das Flores o ano que ven. Pero fíjate unha cousa, eu non te preguntaba, o sea, non te preguntei, nin vos preguntei, nin por que facedes a música que facedes, nin o porqué do inglés, porque é unha cousa que eu creo que é moi clara, porque vos peta. O sea, me refiro, eu cando se pregunta, eu ao principio sí que é verdad que preguntaba ya a xente, oi, por que cantas en galego, por que cantas en inglés, ou por que cantas en español, cando empecé fai 5 anos a facer isto, inútil de min, non? Ao final vas aprendendo, vas te equivocando e vas te dando conta das cousas. E é como, ollo, facedes en inglés, porque vos sentides cómodos, porque queredes chegar a máis xente, porque vos apetece, porque sí, xa está. O sea, ao final, non tes que, se ahora igual, a mellor dentro de 2 EPs ou de 2 discos que sacades dentro de 5 anos, 10 anos, de repente me sacades un disco en castelán, porque nese momento decides,
hostia, que me apetece publicar en castelán, o facedes en galego ou o facedes en suajili, eu que sei. Ao final, o importante é o que falábamos ao principio, estar cómodos na banda, ser a xente que sexa, ser vos colegas, levarlo de puta madre, ser capaces de superar as cousas, facer a música coa que estedes cómodos e que cantar como estedes cómodos, porque é tan jodido todo isto como estamos contando, como para ainda por riba estar cantando nun idioma ou facendo un tipo de música que non vos represente. Que é o que ten que ser. Sí, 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 total. É que a pregunta é moi sinxela para nós sempre. Por que en inglés? Porque escoitamos música en inglés. Hmm. O sea, non hai máis. Se a escoitar en castelán, ou cantaría en castelán. O sea, non ten moita resposta. O sea, non son un traidor á patria, sabes o que che quero decir? Se non a fago en galego é polo mesmo, porque non falo tan ben galego que a miña familia é de Asturias, sabes? O sea, realmente, Sí, en a miña casa nunca falouse galego, sabes? Eso, é facer porque queredes e xa está, e eso sempre será o máis importante. Mira, como foi o proceso de grabación? O proceso de grabación e darlle forma ao traballo, porque claro, é o vosso segundo EP, hai cancións polo medio, xa hai un certo percorrido, co cal entendo que o mismo que hai melloría e hai cambios no directo e na forma de cantar e na forma de tocar, como estades comentando ao principio, de que ao final a experiencia axuda a mellorar, entendo que isto xa tivo que ser distinto que anteriores veces. Un pouco bonito da composición é que somos moi diferentes, que cada un aporta a súa parte, e iso é un pouco que dá o sonido de Crowd. Un pouco o proceso de grabación é disociar un ensayo, mira que ritmo máis guapo, sí, pois eu meto isto co baixo, sí, batería, tupa, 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 e de repente decimos, hostia, como soa, isto pode funcionar, e vai ser dando forma, vamos gravalo, temos voz, e aportar, pois, eu que sei, a mí gusta máis o heavy metal, o batería igual é máis hardcore metal, e un pouco esa suma é o que dá o sonido. O sonido un pouco disociar, meter ideas brainstorming un pouquinho. Sí, o sea, tenemos ensayos nos que facemos un tema e meses nos que non facemos ningún. E meses que ensayamos como loucos e meses que para xuntar aquí os 5 nun ensayo é completamente imposible. E cando fomos ao estudio desta vez, volvendo á pregunta, estuvo ben, o sea, realmente creo que foi a vez que máis tempo estuvimos nun estudio como tal e máis quisimos perfeccionar o noso sonido. Cando é a segunda vez, é a primeira vez tamén que repetimos estudio. Gravamos ahora con Bonham, con José Bonham, nos estudios Bonham aí no centro, bueno, no estadio de Riazor. Habíamos grabado con él xa 2 temas, que un é No Wonder, que para moita xente é o noso mellor tema, o sea, como un tema de referencia a noso, por así decirlo. Anemic. Anemic. Estuvimos a gusto con él, caenos moi ben, José tratounos moi ben, nos trata casi como se fósemos os seus fillos, os fillos que nunca tuvo, sabes? Decidimos volver con ideas claras. A idea clara de traballar mellor as voces, de crear máis coros, probar armonías, echar máis tempo, probar sonidos, experimentar un pouco, é o que fixemos esta vez. Botar máis horas e botar máis cartos. Non hai moita máis diferencia, ter máis experiencia, sobre todo. Porque a última vez había sido con 19 anos. Esta vez xa foi, bueno, o verano pasado, con 20, o sea, un ano de diferencia. Pero, bueno, nun ano o cerebro é unha esponxa, non? É unha esponxa e sobre todo porque xa, unha vez que entrades varias veces en estudio ou xa falades con outras bandas tamén que gravan, outra xente vos conta, outra xente tal, sabedes un pouco máis o que queredes. E é importante tamén o que acabades de comentar. Eu sempre direi, entre o meu descoñecemento como persona que nunca gravou, non ten estudios de música, nin estivo nunca nun estudio grabando, estive en varios estudios visitando, pero nunca grabando, nin sei como se fai. O importante que vexo eu, cando un grupo, un artista entra a gravar nun estudio, non é tanto que o resultado vai a ser óptimo, que neste caso me parece un resultado guapísimo como sona, de verdade, que o que dixo no vídeo, sona moi guai, en produción está de puta madre, o sea que fixe un corro da hostia, pero o máis importante para vos é estar cómodos, que o produtor sepa o que queredes vos, que o produtor poida aportar cousiñas, que vos estedes cómodos co que el vos aporta, que poidades estar o tempo que teña que ser, lóxicamente que pagar cartos, pero que sexa unha cousa de poder estar. Se comporta mucho José con nós, ademais. O sea, realmente tendríamos que haber pagado máis. Compórtase porque realmente lle gustamos, eu creo que lle gustamos de verdade como banda, e non só como banda, como xente. Eu creo que síntese a gusto cando sabe que lle toca a semana de gravar con nós, di, bueno, pois esta semana polo menos voulo pasar de puta madre,
a ver con que me ven esta xente desta vez, sabes? O pasamos de puta madre con el, de verdade, hemos salido por aí con eles, ya es colega prácticamente, nos É, podría decirse. é Mira que que aí está a complicado, clave. porque os estudios, os produtores, ten unha paciencia increíble. Porque o mismo que disociamos aquí no ensayo, no estudio é por mí. Veña ideas, veña repite isto para atrás, isto máis alto, isto máis baixo. Sí. É intenso, ya ten que querernos, senón non vai estar ben. Sí, somos aparte xente moi diferente, xa non no musical, senón como somos como persoas entre nós. Eu creo que somos o grupo máis heterogéneo da historia. Non somos o mellor, pero desde logo que somos o máis heterogéneo, porque non temos nada que ver ningún con nadie nesta banda. O sea, estamos grabando no estudio e tes a un jogando ese GTA San Andreas no móvil, a outro facendo trucos de skate no pasillo, outro que está durmindo, outro que está super rayado porque non lle gusta como lle está quedando o tema, e outro que está fascinado porque lle están cantando, sabes? O sea, realmente, eu creo que iso é o que nos fai ser unha boa banda, a verdade, é querernos tanto. Eso é a clave é que todos aportedes dunha maneira, e se xa distintos, porque sempre vai haber un poquinho de todos, e eu sempre direi que eu tería unha banda, un proxecto, simplemente por poder ensayar cos colegas, por entrar unha vez en estudio e por de vez en cando subirme a facer o gilipollas en riba do escenario, que eso de vez en cando en algún festival o teño feito cos DJs, pero bueno, eso xa é outro tema que Pois nós, pequenes podes facelo, nós temos subido máis xente ao escenario que vamos, que como se chama este, Nick Cave, que sempre sube xente a bailar e de todo. Cando quera, nos Pois por concierto subimos por min que subir a toda a xente. A mí os meus conciertos favoritos son os de hardcore normalmente, que está todo o mundo para arriba e para baixo, e que cante calquera menos eu. Que a mí cantar realmente gústame, pero de estar no escenario o que menos me gusta. O que máis me gusta é, pois, mover as masas un pouco, a verdade. É o que máis o que mellor se me dá incluso, eu creo. Pois cando me volva a Como coincidir cantante. verbos en directo, xa está feito. O sea, subo a facer o gilipollas, que total, pego un par de berritos e malo será que digo que estou cantando un cultural e a tomar polo cubo, o sea, xa está. No, que fixas? No, estou cantando un cultural. Pero eso non é, sí que, xa está, e punto. Falando de concertos, hai algunha cousiña aí no horizonte que teñades algunha data que igual non se pode dicir, como sempre digo, que a veces non se pode dicir, ou por agora esta cousa un poquinho paradiña? É la segunda cosa que peor se nos dá. Sí, como que Cerrar conciertos. O sea, realmente hemos dado un mogollón e poderíamos haber dado o doble ou o triple, pero tamén somos nefastos. O seguinte que temos eu creo que xa é no resto. Creo que non tocamos a ver, no, temos máis por Galicia, temos alguno, pero teño que mirar as fechas, pero sí, temos un concerto, un par de concertos ao mes estamos dando, pero é curioso porque aparte estamos como na xeración onde tiñamos que estar como super encima das redes sociais e parecemos que lleva o Instagram o meu pai, sabes? É como que non cuadra a nosa xeración, como levamos as redes no internet, estamos un poquito igual máis centrados na música, é un pouco a nosa debilidade, non? Que deberíamos centrarnos máis no booking, en redes sociais, igual. Está un pouco jodido. O que dá pereza, é que dá pereza eso. No, pero O sea, dá pereza e a máis tedes... Eu creo que todo ten que ser natural. É dicir, se vos... Porque eu creo que polo que xa vos vou coñecendo un pouco nesta conversa, se agora vos centrades moito en ter que pechar datas, en empezar a buscar salas, en mandar mensajes, en mandar correos, creo que algo que non vos apetece tanto, que non vos non que non vos apetezca, sino que non vos sale natural, que preferides estar dedicando tempo a tocar, a ensayar, a crear música, que ides a dedicar tantas horas a eso, sen querelo, sen que sexa o que vos apetece, que é moi probable, polo que coñezo de outras bandas xa, de outra xente, que co tempo vos queime, porque ides a estar dedicando tempo en buscar concertos, moitas veces veides a encontrar nós, ou ides a encontrar seguramente cero respostas, e é probable que eso, como estás facendo sin querelo, vos vai a queimar. E creo que o mellor que podes facer, isto sempre como persona que non ten nin puta idea, sempre que dou consellos ou comentarios, o digo, que non teño nin puta idea, pero creo que o que mellor podes facer é seguir o camiño que estés a facer. O concerto que poida salir polo que sexa, o que aparezca que vos chaman do resu, o que non sei que, son moitos, son poucos. sí. Bueno, Un pouco, nosotros pero non decimos que non a ningún concierto, además. un poquinho dalo todo, pero non tenemos eso de que necesitamos o resultado. De feito, cando foi o de Resurrection, eu escribín, mandei o dossier tranquilamente medio centenar de festivais, e o que nos contestou foi solo Resurrection Fest, que houve sorte, tocou a campana, pero podría non haber nada e diría, pois nada, a próxima vez igual que hai algún, ou o ano que ven, eso
Nosotros vamos a seguir tocando, temos concertos na Coruña, temos a Galicia, temos a Underground e va a haber sempre Sí, concertos. no, o de Rosso foi unha sorte, porque eso é como se lle mandas unha carta a todos os apóstoles e só che contesta Jesucristo, sabes? O sea, foi un golpe de suerte. Tamén xa tocamos ali, tamén éramos moi novos, quedaron con noso nome, dixaron que respirase un pouco a cousa, e agora que xa estamos algo máis maiores, pois lévanos. Pero sí, sí, sí. O sea, guai, pero non, o que digo eu é que non decimos que non nunca a ningún concierto, jamás. O sea, podemos tocar no Resu, venimos de tocar o mes pasado nun pazo en Ortigueira, que eso era, vamos, un pazo ocupa que era brutal. Hemos tocado na Buril para 6 personas como 5 veces, simplemente porque nos cae genial la gente de Sarria y nos encanta estar allí, nos encanta cómo nos tratan, porque lo pasamos bien y ya está. O sea, nos hemos ido a dar concertos sabiendo que vamos a tocar para 5 personas e ir igual de ilusionados que ir a un concerto cuando sabemos que vamos a tocar para 120. Eso é a hostia, a hostia. Cando vas con esa mentalidade e che sai de maneira tan natural, péate moito a música, porque como esperes resultados nunha industria tan perra como é a música, estás puteado, moi puteado. E a xente o valora, porque igual tú vais a un festival, un grupo máis pequeno que te ven a mítica banda grande, que xa parece que ven por rutina, que chega, toca, dá o show como que fluye pouco, que é como todo escrito, dá o show, marcha, veña fora, así, hola, unas fotos, e esa xente creo que o percibe, que subimos a tocar co ilusión, co primeiro concerto, que subimos como que guai isto, son Metallica, sabes? É un Sí. pouco, creo que eso axúdanos bastante. Que lo pasamos de coña, la verdad es que lo pasamos de puta madre. O sea, o falamos moitas veces entre nós, que cando tengamos 40 anos ao final ninguén nos escoitou nunca, pensaremos en todo o ben que hemos pasado cando éramos cativos facendo música, no todos os bolos que dimos, toda a xente que coñecimos, aportamos a unha industria, non dunha industria, pero un arte. Se o fixésemos por cartos, os dioses da música non nos perdonarían, eso sempre di Manolo García, é unha frase que é real, por eso non estamos nas redes sociales, porque tes a moita xente que di se non fas spam todo o día tes que facer spam, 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 tes que estar nas redes sociales e hacer spam e venderte. No, que lle den polo cu eso. Eu quero estar aquí, facer a miña música, pasalo ben, que nos escoite quen lle salga dos collós e o que non queira, xa está. Non lle vou dicir nada. Eu non quero entrar a xente a forza ou por repetición, eu quero entrar a xente porque de verdad vibra o que nos facemos, como somos en escenario, como é o noso mensaxe, con como somos nós como persoas. É importante para nós. Que despois, oi, pode ser que haxa casos de xente que crea moito contido porque lle sale natural e cando te sale Home, eso natural, está genial, claro, que, sí, sí, sí. eso é Non quero maravilloso. criticalo Eu, por tampouco. exemplo, teño épocas que subo 3 vídeos ao día. Por qué? Unha porque teño moito tempo libre. Entón, teño moito tempo, co cal teño que ocuparme de algunha maneira. Outra porque me apetece, porque eu, a estas alturas, as cifras sudame a puta polla, a verdad. O sea, dame igual ter 1000 likes que 5, que tal, porque despois de 5 anos fago porque me apetece. Pero creo moito contido moitas veces porque quero, non por alimentar nin algoritmo nin hostias, porque de feito ata me é perjudicial moitas veces. Pero hai que facelo No, porque se pero ti fas quere. un rollo moi indie. O sea, realmente ti fas un rollo moi indie. Eu creo que hai maneras de subir o teu contido. Sabes, en plan... A mí non pareceme mal que subas 10 veces 10 vídeos ao día se realmente estás falando de un contido que é nicho. Sí, Sabes? O sí, sea, sí, eso sí. se subes unha canción e só tes unha canción en Spotify e tes 60 vídeos de promoción da túa canción, eso é a mí algo que sí que chócame máis. En plan, pues, fai 10 canciones, sabes? En plan, fai música, que isto faise pola música, non podes facelo por ti mesmo. O arte non o fai por si mesmo, sabes? O mismo música, a mesma pintura, mesmo... Sabes, canto máis poñas de ti na túa obra, máis personal sexa, mellor é, ves en absolutamente todos os ámbitos dos 8 artes que hai. Na fotografía, no cine, na música, na pintura, no baile, en todo, sabes? O sea, se eu invento un baile e o bailo en bucle, sabes? Ao final, de tantas veces que o bailei, a xente o baila, pois pareceme lícito, pareceme que está ben, pero podería inventar 20 bailes, sabes? Facelo por iso, porque hai que innovar, porque mola, joder, porque mola hacer arte, es un privilegio poder hacer arte. Hai muchas generaciones que non han podido facelo, sabes? No, O sea, e non puideron porque non se podía políticamente, non puideron porque non económicamente correcto. non podían acceder a comprarse un instrumento, que hai instrumentos baratos, como comentaba desde o principio, pero hai Aquí, instrumentos moi caros e non se pode moitas veces pagar eso. E despois tamén está o caso de xente como a min
que non temos a capacidade mental nin para poder tocar un instrumento que non somos capaces. Entón é un privilegio realmente poder facelo por la capacidade de facelo, por la capacidade económica de facelo, por la capacidade temporal de poder facelo e por la capacidade xeral de ter ese acceso a crear. Sí, sí, sí. Un pouco bonito é eso, que aunque ti igual non podes comprarte unha guitarra e queres tocar a guitarra, podes expresarte de outras maneiras tamén, pois igual pinto, igual dáseme polos monólogos, por hacer un podcast, pero é iso, eu creo que é bonito eso, poder expresarse, poder facer o que te gusta e o que sea, non? Claro. Non é cuestión de contar a mesma broma 100 veces, sabes? Podes contar 10 bromas 10 veces, sabes o que te quero decir? O sea, non pasa nada con que ti queras vender o teu unha vez tras outra, a mí pareceme lícito, pero sigue facendo música, sigue facendo que gustase facer a música, non podes empezar a facer música pensando onde podo acabar. Sabes, en plan, a min o meu traballo non me gusta, entón eu vou facer música porque eu creo que agora que as redes sociais é fácil ir para arriba, vou facer o que este máis de moda, para ali que vou. Pareceme lícito se faz, xa xo digo que, lóxicamente, eu non vou a criticar nada porque o faga, que Sí, cada o que un digo que pareceme unha sorte poder facelo. Unha Cada sorte. un faga o que queira, sobre todo cada un que faga sen meterse cos demais. E mientras eso se cumpla, No, pois total. suficiente. Mira, por ir poñendo un pouco xa o peche a conversa, claro, sempre digo que a xente este atenta ás redes para datas e demais. Claro, no voso caso, que este atento igual porque ides a compartilo, pero que tampouco se espere aí mega contido, senón o xusto necesario para seguir adiante, pero están as vosas redes e, sobre todo, o máis importante, as plataformas digitales onde poder escoitarvos, que están na descripción, onde todo o mundo pode acceder a escoitalas e pode disfrutar do que facedes. E vou a facer xa as últimas preguntiñas, que son xa un pouco máis fora do grupo, que xa son un pouco máis personales. Un pouco máis personales, e son 2 bloques de preguntas. O primeiro é un bloque musical, e o segundo é un test psicolóxico. O primeiro, o primeiro é fácil. O segundo, xa veredes. Primeiro, Vale. musicalmente, quero que me contedes grupos, artistas que para vos sexan referenciais ou que creades que temos que escoitar. Non ten por que ser música que influya en Crowded. É dicir, pode ser algo que vos escoitedes, pero que non ou usedes como inspiración ou non o usedes como base para crear en Crowded. É dicir, que igual ahora me dices, escoito a Julio Iglesias, e Julio Iglesias non está en Crowded. Non creo que escoites a Julio Iglesias, pero podía ser o caso. A ese extremo me refiro, non? Que sería entón o que me recomendaríades? Vale, é unha boa pregunta. A ver, tamén hai que pensala. A ver, podo pensar sobre todo nos referentes e cosas que xente que eu creo que debería de escoitar todo o mundo tería máis amor dentro de si mesmos. Tanto por si mesmo como polos próximos. Eu creo que todo o mundo debería escoitar a Silvio Rodríguez, e me reitero co que dixe antes, a mí Silvio Rodríguez pareceme un dos mellores letristas de todos os tempos, e un dos mellores compositores musicais e máis superdotados que vai haber na historia da música. Pareceme belísimo todo o que di pola boca e todo o que toca coa súa guitarra, a súa protesta é moi lícita, encántame o seu mensaxe, sobre todo polo contexto no que sucede. Eu creo tamén con Manolo García que de todo o mundo debería escoitar, a toda a xente que escoita Manolo García máis feliz. Eso é así, eu escoitaba porque a miña nai gustáballe, non lle botaba moita atención, e agora que crezco, pois só penso en pintar e cantar, e hai que ser feliz con eso. Así para acabar, carai, que pregunta tan difícil, macho. A veces parece que, sobre todo co metal, que a xente que escoita metal está moi centrada no metal e a veces é como non sodes nada porque eu escoito metal e son superior, pero nosotros vamos no coche escuchando Manolo García, ese día no coche pues suena yo que sei, Britney Spears, e hai que escoitar un poquinho de todo, un poquito bonito, eso, que temos variedad. Eu Manolo García encanta, pero igual me escoito unha hora de Manolo García e digo, acabo todo o hueco, sabes? A quen dices, entonces? A quen dirías? Yo escucho cosas muy raras, yo cojo, es que miras ahora mi algoritmo y no ves nada con sentido. Igual te suena eso, grupos de jazz, Wolfpack, que me encanta. Luego escuchas metal progresivo, escuchas a Opeth, canciones mitiquísimas de Metallica. Luego aparecen grupos locales, escuchas a Blacklist, aparece
demencia social mismo. Non sei, a mí me sale un poquinho de todo, entonces. Manolo García, Silvio Rodríguez Pink Floyd, seamos todos comunistas e felices. O guapo é precisamente isto, que, joder, ti podes facer un estilo musical, a tua banda ter un estilo preferido, pero eu sempre creo que o enriquecedor para a xente en xeral, pero tamén pois que creades, é precisamente escoitar, pois eso, oye, escoitades Britney Spears, vale? É que igual escoitando Britney Spears ou escoitando a quen sexa Manolo García, de repente ides a escoitar un riff de guitarra, unha batería, un rollo na produción, unhas voces, un non sei que, un non sei canto. Que ides a dicir, hostia, é que esta batería, joder, que guapo sería levar algo parecido para o meu grupo. Ou simplemente dicir, hostia, ver un concerto de Manolo García ou ver un concerto de calquera e ver en riba do escenario e dicir, hostia, como toca a guitarra ese cabrón, hostia, que guitarra máis guapa, que modelo é, hostia, esa guitarra xa non se fabrica, joder, como me molaría poder encontrar unha de segunda man e tal, e por todo eso mola, e porque a veces sempre digo que hai música para escoitar de festa, hai música para escoitar para aprender e hai música para escoitar simplemente para ter como banda sonora de fondo mentre faz cousas, e o guapo é poder escoitar de todo, porque creo que se escoitas solo un estilo musical, vaste pechar moito a mente e vai ser moi difícil abrirte xa non solo musicalmente, senón a hora de abrirte en outras cousas da vida. Vale, tío, perdes, o sea, se cerran nun estilo musical, o problema é para ti, realmente. Literalmente, eso creo que comentamos antes, que éramos moi diversos, que cada uno ponía o suyo. Crowded significa literalmente abarrotado, atestado, pois un pouco ideas. Escoitas unha canción igual, o primeiro riff te va a soar a Avenged Sevenfold, o seguinte estás escoitando a Mastodon, o seguinte estás escoitando non sei que, pero o conxunto é o Crowded, non? Un pouco esa idea, o aporte de cada un. Pois sí, e os Smiths tamén. A xente ten que escoitar moitos Smiths. Pois aí queda todo eso, que a xente escoita, que a xente vaya a descubrir, que igual hai xente que non escoitou a Manolo García, por exemplo, na súa vida, e que vaya a facelo A por... mí pareceríame un delito, a verdade. Se son de aquí, sobre todo. Poderíamos encontrar seguramente máis dunha persona que non o escoitou, así que vayan a facelo, e agora sí. Agora vamos a facer este test psicolóxico para saber se sodes psicópatas ou non. E, por tanto, como estades vos os dous aquí representando a banda, para saber, según o que digades cada un, ides a responder individualmente, pero o resultado global vai a definir se Crowded como banda é unha banda psicópata ou non. Pensa que está vocalista e baixista, Sí, Esto é moi peligroso. seguramente os maiores psicópatas tradicionalmente das bandas. Eu vou vos explicar porque estas preguntas poden parecer estúpidas, pero en realidad son moito máis que estúpidas, pero están basadas en estudios reais que eu contratei, eu paguei, como vos que vos dicían de pagar as revistas, pois eu paguei a unha universidade de Malpica de Bergantiños, a unha universidade de Carballo, a unha universidade de Finisterre e a unha universidade que hai en Mos. Que despois eu fun a velas, un día non estaban os edificios ali, pero bueno, supoño que por algún motivo ou tal, pero eu paguei cartos para que me dixesen os resultados. Hostia. Primeira pregunta. Tedes que cenar. É un vicio que temos non os humanos que nos gusta cenar, pero na vosa casa, única e exclusivamente tedes cereales con leite. Calquera tipo de cereal, calquera tipo de leite. Esa é unha opción para cenar. A outra opción é ir a un bar ou a un restaurante onde van facer unha das vosas comidas favoritas. Que pasa? Que ides ter que ir ao restaurante, coller a comida e volver baixo unha chuvia torrencial, que é certo que aquí pois estamos de certa maneira acostumbrados, pero a maiores o restaurante en cuestión, a súa cociña, digamos que higiénicamente non é a mellor. Hai ratas que se bañan nas sopas, hai cucarachas que andan pola comida, o que ten que estar conxelado está fora, igual que 4 semanas, e despois usan para o teu plato. Digamos que ti vas a comer o que che gusta, pero é moi probable que vayas a ter unha intoxicación alimentaria que igual te pode levar a outro barrio. Que preferides das dúas opcións? Cereales. A mí, cando dixetes cereales con leite, yo... Puta madre. O sea... Esto voy a cenar eu, Sí, podrías haber ahorrado el resto, pero es que cereales... Vale. A mí me gusta un mogollón. Vale. Queredes os cereales e ahora vai a parte importante. Logo que escolleches este camiño e ahora hai unha parte importante. Que vai primeiro?
os cereales ou a leite? Cereales. Para calcular mellor canta leite necesitas. Totalmente, totalmente. Cereales primero sempre. Vale. Bueno, siguiente situación. Tú tamén? Literales. Quedades a ensayar, pedides unhas pizzas ou quedades aí todos, pedides unhas pizzas, Vale. e ides a un bolo aí a Filomatic, ides despois a Mardi a botar uns bailes, tomades unhas bebidas, estas bebidas espirituosas que ti podes meter, cada un bebe unha botella de whisky, pero non é o whisky o que fai que chegues a casa así dando voltas todos, senón que é o xeo, porque o xeo é o culpable sempre, nunca, e nas cervezas non é a cerveza, é o frío da nevera que te provoca ese mareo, esa sensación de que todo se move, pero chegades a casa con fame e sobrou pizza da noite anterior. Contemplades cando chegades con fame nesa situación comer esa pizza. Hombre, Yo siempre. entra pizza e se quedan cereales aún noutro plato, E esa Sí. pizza, como a comedes? A quentades ou directamente fría como está? Así como está. Congelado. É o mellor, Joder, o mellor. Como entra esa pizza? Pero te estaba respondiendo igual, ¿no? Yo me la como... A ver, a veces, según qué tipo de pizza sea, ¿eh? Eso es un melón que hay que abrir, ¿eh? Porque si es rollo 4 quesos, algo así, que congelado está un poco de grima, así que se... Pero es del día antes, la pizza que queda ya xa feita, esa pizza, bueno, Así quedó. entra aí, bueno, é o máis bon do mundo. Sí, oh. Vale. Congelado. Sorpresivo ante esta resposta, teño que dicir, pero vale. Última pregunta. Qué coñero. Tortilla de patacas. Con cebolla. Cebolla. Cebolla, incluso depende do día, un poquinho de chourizo, metes algo e entra. E se Mira, fos... por mí que le quiten la patata y que dejen solo la cebolla. E se fose o caso Espera. de que eu vos plantexo agora, vos levo unha tortilla sin cebola, a poderíades comer ou diríades, no, que non tiene cebolla? No, se come, está buena. Entra. O matiz é eso, que existe a tortilla e a tortilla sin cebola, non é tortilla con cebola. La tortilla española clásica en teoría no lleva cebolla, ¿eh? Pero es que a mí sin cebolla me da un bajón, tío. Vale. O sea, para mí la tortilla con cebolla es un 10 y la tortilla sin cebolla es un 7. Pero entra Pero los dos, claro, entra genial. Como entran Vale. os cereais, entra a tortilla. E como entra esa tortilla? Esa tortilla ladrillo mazacote que se pode construir o novo estadio de Riazor a reforma cando a fagan, que se pode construir un local para que ensaiades en condicións, que se pode construir un escenario para que as bandas poidades tocar cada semana nunha zona da Coruña céntrica, unha tortilla intermedia que parece que está feita pero que abres e se escurre un pouquiño ovo, ou un estilo Betanzos, que preferides? Intermedia. A ver, sí, yo más entre media, tirando para Betanzos incluso, ¿eh? A medio camino de Betanzos. Pero si luego vais a tomar al volver do concerto coa bebida espiritual, igual entra un mazacote frío, es que depende un poquinho o ambiente, yo creo. Aquí vais a mazacote a mí también me gusta, pero sí, entre media, tirando para Betanzos. Pero o preferido sería entre medios, non? Entre medio ou Betanzos? Sí, más cerca. Pois, unha vez analizados as vosas respostas, sorpresivamente, porque a cousa pintaba por un camiño e foi por outro completamente distinto, tedes únicamente un 15% de psicopatía. Está mal, repite. E explico, explico vos por qué. Porque escolledes as cereais con leite. Eso o fan as persoas normales e decentes que tes uns cereais con leite e para que te vas a complicar a vida. Xa está, están os cereais, está leite. Suficiente. Que pasa? Aí foi a vosa elección de psicópata. Porque sempre, e non o digo eu, o din os estudios, vai sempre a leite primeiro. Pero eso no tiene sentido. Sí, tiene sentido porque universidades que non existen me dixeron que era así, vale? O sea, ten o sentido do Tío mundo. faz así, Daniel, tamén. Tío tamén o faz así. Eu primeiro vai a leite. Pero por qué? Eu metí antes a leite, pero un día dixen, Porque ti botas a leite, botas os Estos cereais cereales, vas comendo un pouquiño, botas e está perfecto. Pero eso sí que es de psicópata. A mí no me gusta trabajar tanto, ¿sabes? A mí me gusta llenarlos hasta arriba y comer. claro, te vas a ir a ver unha peli, te vas al sofá con tus cereales Eu aí a receso. Eu entendo que non vos guste ser pouco psicópatas ou tal, pero aquí quen fai o estudio? Eu. Así que de que vas aos resultados? Eu, punto, xa está. Vale. Non, é así, e despois o resto de preguntas escolledes comer a pizza, lóxicamente sempre se come a pizza, e escolledes comer fría, directamente como está, sen perder o tempo, que eso é o que fai a xente, e despois a tortilla de patacas, preferides a de cebola, non lle facedes ascos a outra,
que eso, unha persona decente é o que fai, que dicir, aquí es con cebola, pero te poñen a outra, pois, oye, é unha tortilla, non pasa nada, te patacas sin cebola. É unha comida que entra perfectamente, mas de noite tamén entra moi ben, que chegas a casa, hai tortilla da noite anterior e eso entra de puta madre, e a queredes un punto intermedio ou cercano a Betanzos, que eso tamén o fan as persoas que teñen que ser como teñen que ser, e sodes un 15% psicópatas, que sempre hai que ser un poquinho psicópatas, porque a xente que non é psicópata, non te fíes da xente que é perfecta. Entón, é o resultado, e, como sempre digo, despois de a charla tan interesante que tivemos, con tantos melones, con tantas cousiñas que fomos falando, sempre me encanta rematalas con esta estupidez que é este tipo de preguntas que non aportan nada, pero que, como digo eu, pois eu que sei, hai que rematar dunha maneira, e esta é a forma na que chegamos ao fin, convidando a que volvades pronto, cando teñades máis música, cando haxa concertos que anunciar, ou simplemente un día que digamos, vamos a volver a falar de cousas, vamos a abrir melones e vamos simplemente a comentar as realidades, que creo que hoxe comentamos moitas do que hai detrás dun grupo, que creo que moitas veces é importante que se fale, e ademais me encanta e aplaudo moitísimo que vos, volvo a repetir, como dicimos ao principio, 21 anos, e tedes a mentalidade que tedes, tanto en que hai que facer música, porque sí, hai que o importante é a música, e que saibades como é todo o que hai, e o que se pode pasar polo aro, e o que non se pode pasar polo aro. E eso, vos agradezco a visita, e vos agradezco moito o que contáchedes e como contáchedes. Moitas gracias, aquí tamén. Moitas gracias pola entrevista, por as boas preguntas que fixeches hoxe tamén, que é a entrevista máis longa que hemos dado, ademais, así que genial, encántanos hablar, a mí personalmente, sobre todo. Moitas gracias, volveremos cando che apetezca, a ver se non temos tantas trabas como desta vez, que a verdade é que foi cosas que temos. Pero bueno, foi che vos fugueu, é a vida dos que facemos as cousas e non gañamos cartos. Se só nos dedicásemos á música e a facer podcast, seguramente cuadrábamos moito máis fácil e era todo máis sencillo, porque era moito máis fácil. Cuadramos, e digo unha cousa, despois de facer a conversa, o tempo de espera mereceu a pena. O sea, así que quedou de puta madre. Bótase de menos, cando éramos todos cativos e podías quedar con tus amigos, éramos 20. Ahora, para coincidir 3, xa, bueno. Nos facemos maiores e cando cheguedes á miña idade, cando cheguedes aos 35 anos, cada vez se complica máis todo, pero disfrutade do que pode disfrutar por ahora. E alguén se me coñeceu por vos, se chegou alguén aquí e non sabía que eu existía, que é moi probable que non supesen que eu existía, o que digo sempre. Dixen ao principio que este era a conversa 72 desta quinta tempada e, por tanto, é a conversa 272 dende que empecéi a crear este proxecto. Lóxicamente, bichedes que hoxe a conversa xente durou 1 hora e media, todas as conversas duran 1 hora, hai conversas de 2 horas, ao principio hai unha conversa de 3 horas incluso, non hai que velas todas, porque hai moito tempo e o tempo mellor dedicalo a escutar música. O que sí que vos pido a que me este descubrindo hoxe é que entre no meu perfil, en YouTube ou en Spotify, e vexa o radar con tal grupo, o radar con tal artista, e que colla, entre nesa plataforma e busque música deses grupos, deses artistas, porque estou seguro que entre máis de 200 proxectos que pasaron por aquí en todo este tempo van a escoitar a algún que lle vai a ser a súa nova obsesión. E iso é o único que pido, e para min que alguén vexa eso e escoite, xa sería ter o meu traballo máis que feito. E se alguén que non vos descubriu, non sabía de vos, e hoxe vos está descubrindo grazas a facer esta conversa, e agora vos comece a escoitar, aínda que sexa unha persona, para min xa merecería a pena. E con eso eu xa me quedo e de verdade, novamente agradecervos ter pasado por aquí, e a xente, vémonos na próxima conversa, vémonos no próximo programa de O Radar, pero sobre todo, onde nos vamos a ver é onde haxa música en directo, e se esa música é a de Crowded, xente, que máis podemos pedir? Ata a próxima. Chao, chao. Chao.